A violencia machista son múltiples e adoptan moitas formas, mas a súa expresión máis cruenta son os asasinatos. Na actualidade, os datos amósanos o lonxe que estamos de erradicar esta lacra. O Observatorio Estatal contra a Violencia de Género, en cumplimento do establecido no artigo 30 da Lei Orgánica Estatal 1/2004 de 28 de dicembre, vende sacar o seu informe do ano 2015, en setembro de 2017, o que amosa a falta de recursos e compromiso nas cuestións que teñen que ver coa igualdade dos gobernos do Partido Popular. No seu primeiro capítulo deste informe contamos co anuario estadístico sobre os casos de asesinadas por violencia de xénero, que comeza dicindo la información se refiere a casos de mujeres muertas a manos de sus parejas ou exparejas. Quise traer esta frase porque expresa moi claramente dúas das eivas que ten o Partido Popular ou enfrontar as cuestións que teñen que ver coas violencias machistas. Primeiro é que dividen entre víctimas de primeira e víctimas de segunda. Tenden solo a que las víctimas que reciben violencias machistas da súa parella ou exparella, deixando fora a todas as demais. E outra é unha cuestión que a nos parece moi relevante, que as cousas hai que chamalas polo seu nome, e máis cando falamos disto. Non son mulleres mortas a mans das súas parellas e exparellas, son mulleres asasinadas. E canto antes empecen a chamar as cousas polo seu nome, mellor nos irán a loita contra as violencias machistas. As 8 mulleres asasinadas no ano 2015 situaron ese ano a Galiza como a comunidade autónoma con maior tasa de feminicidios a nivel do Estado español en reacción ao seu número de poboación. Segundo os datos do Ministerio de Sanidad, Servicios Sociales e Igualdad, en Galicia foron asasinadas por violencia machista 8 mulleres, unha na Coruña, unha en Ourense e 6 na provincia de Pontevedra. Ademais, dende abril do ano 2014 ata xuño deste ano, o noso país acolleu 19 suizos por asesinatos, sendo a metade casos de violencia machista. Agardo que ningún deputado ou deputada do Partido Popular volte a decir que falar de campaña del 8 o día 25 de novembro é algo exagerado. A metade dos suizos por asesinato en Galicia teñen que ver con violencias machistas. Por suposto que precisamos falar del 8 o 25 de novembro. O noso país sitúase como unha das comunidades autónomas con menor porcentaxe de xulgados especializados de violencia sobre a muller, con só 2 xulgados exclusivos, o 4,4%. Seguindo o 9º informe anual do Observatorio Estatal de Violencia sobre a Mujer 2015, entre 2003 e 2015 producíronse en Galicia 49 asesinatos machistas. Compre sinalar que a provincia de Pontevedra se coloca por riba da media estatal en todo o período 2003-2015, con 3,8, chegando a unha tasa de 14 por 1 millón no ano 2015. Resulta imprescindible garantir a protección das mulleres pondo en marcha máis medidas dotadas orzamentariamente, xa que as cifras amosan que 10 anos despois da aprobación da Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, a súa efectividade dista moito de ser completa. Moitas mulleres seguen estando nunha situación de desprotección, denunciantes ou non, ante os seus agresores. Por lo tanto, agardamos, se nos pode decir, por unha banda, cales son as conclusións as que chegou a Secretaría de Igualdade con respecto a estas cifras. Entendemos que haberá estudios o respeto pola gravidade do mismo, e que nos diga que medidas están ponendo en marcha para prever e erradicar esta situación. Moitas gracias, señor Calogando. Tenga palabra.